Non fa un resumen moi sinxelo, eu creo que foi un acoso sin derribo, non? Pero creo que intentamos desde o primeiro minuto hasta o 97 pois ganar o partido, ir a polo rival, chegar moitas veces con balón á área, a veces non con moita claridade, pero creo que con moitas situacións como para poder terminar en gol, pero bueno, a veces a falta de acerto pois penaliza. Eu creo que un gran partido do meu equipo. Eu creo que calquera que entrara, non, bueno, mellor agora ao final, pois podía ter o Ceares algún arresto para meter algún balón directo ali na nosa área, pero calquera ocasión que chegara, non sei, antes da primeira hora de partido, creo que íbamos a ver un partido moi diferente. Bueno, pero a prisa, a necesidade que nos impoñemos nós, non? De querer ganar, de non ser conformistas, bueno, pois fixo que tuéramos moitas situacións, pero nos faltou un pelín de claridade. Bueno, é difícil ter paciencia, ainda que creo que estuvemos ben, que movemos o balón de lado a lado, que chegamos moitas veces por fora para centrar, é certo que aí nos faltou un poquinho de claridade en algunha acción, non? Pero eu estou contento cos chavales, non? A pesar de esa, bueno, cada vez queda menos tempo e desa prisa, entre comillas, porque eles vían que teñan situacións para gañar o partido, eu creo que estuveron ben, non? Que non houbo demasiada prisa como para volvernos moi tolos. É certo que a veces, bueno, aceleras un pouco demais a xogada, pero é normal, non? Queres ganar o partido, eu creo que se viron moi cerca de gañalo, é normal que intentaran hasta o último momento. Eu creo que, bueno, cargamos na área, non? Metemos a Cano cerca de Uxío, porque estábamos chegando moito por fora para ver se encontrábamos unha situación de centro remate, porque estábamos chegando moi ben por fora. Bueno, nos pudo faltar un poquinho de claridade, non? Pero creo que o equipo fixo un gran partido, un gran desgaste, con balón, asumindo desde o primeiro momento, non? Chegando polas dúas bandas, bueno, por momentos con máis claridade, por momentos con menos, pero que non lle podo poñer un pero aos meus futbolistas, non? Creo que un día para estar orgulloso deles, o marcador eu creo que non nos fai xusticia, pero este fútbol, se non a metes, pois a metes outro día facendo menos, meteremos gol. Pero non creo que sea así, non? Eu creo que en Quente si te vas, bueno, pensando que estuveches máis cerca de conseguir 3, pero nós temos que ter os pés no chan, ter moi claro o que facemos ben, que equipo queremos ser, e ir medrando, non? Está claro que a todos nos gusta medrar de 3 en 3, os futbolistas tamén, os primeiros, pero bueno, hai que verlo como un primeiro punto e seguir en esta liña. Eu creo que en esta liña o equipo ten moitas cosas que decir. Isto da falta de gol, xa sabemos como é, depois chega un día que a metes casi sin querer, ou tendo a mitad das ocasións que tuvemos hoxe, non? Non me preocupa, a mí me preocuparía que non xerásemos peligro, que non fósemos capaces de superar a este equipo. Eu creo que xogamos moitísimo tempo en campo rival, con moitos riscos. Bueno, ao final os goles van a chegar seguro. Pero eles dentro eran fortes, defendíase ben, ainda que nós creo que tuvemos 3 ou 4 situacións de remate, Carlos tuvo man a man aquí co porteiro tamén moi claras. Bueno, algún remate dentro da área que acaba petando nun defensor, non? Cando xa parece que vai para dentro, algúns que pasaron cerca do pau. Bueno, defenden ben, pero nós creamos tamén moitas situacións de finalización, non? Bueno, pero o acerto no fútbol é fundamental, porque se marcáramos pronto a primeira que tuvo Xío de cabeza no primeiro tempo, probablemente veríamos un partido totalmente diferente, non? Aí, outro día foi un esforzo titánico dun equipo que tamén deu a cara hasta o final, que intentou con 10 non defenderse, senón ir a empatar. E hoxe creo que vimos un equipo a tumba aberta polo rival, querendo ganar o partido, sin ningún tipo de complexo pola nova categoría. Bueno, o que lle pedimos ao noso equipo, bueno, creemos que este é o camiño, non? Agora fai falta ir sumando puntos, non volverse tolos e seguir traballando e facendo as cousas ben. Nós non vamos a escatimar e especular con ningún rival, vamos a respetalos a todos, como respetamos os Ceares, pero o Bergantiños vai ir a Salamanca a ganar o partido, por lo menos vai a facer todo o posible para ganarlo.